Moitas veces os topónimos que, en principio, sempre son motivados, deixan de selo. Así, por exemplo, nos montes de Oseira non hai xa máis osos cos que figuran apoiados na árbore no escudo do fermoso mosteiro. E no meu concello de Pantón xa non existe na parroquia de Pombeiro a torre de Quitapesares que o duque de Arxona mandou construir para os seus praceres cinexéticos no lugar que hoxe chamamos a Torre de Vilamirón. E, asolagadas polo escoro dos Peares, tamén desapareceron os diques e presas que lle deron nome a Pesqueiras de Atán, xusto en fronte de Carballedo, Miño en medio. Non é este o caso do nome de Carballedo, tan ben bautizado que segue hoxe sendo o que di o seu nome, unha terra de carballos. Alí, no Pazo de Cartelos, está a famosa carballeira centenaria que inclúe o carballo considerado o máis antigo de Galicia, algúns din que o máis antigo do mundo, non en van incluído xunto con toda a devesa no catálogo galego de árbores senlleiras. E por iso, no escudo de Carballedo, figura un carballo e non faltan no concello outros topónimos que recalcan esa característica da paisaxe. Así, a Carballeira, na parroquia da Cova, e na de Beascos, Carballidiño, topónimo este, por certo, único en Galicia. Cando na primeira mitade do século XIX se creou o concello, Carballedo recibiu o nome do lugar e da parroquia en que se instalou a Casa Consistorial. Ademais desta parroquia, Carballedo é topónimo que se repite moito en toda Galicia, e tamén fora dela. Hai, co mesmo nome, outra parroquia en Cotobade, en Pontevedra, e 15 lugares o Carballedo ou Carballedo, con artigos en el, a gran maioría lugueses. Cunha variante no sufixo temos Carballido, nome de parroquias en Alfoz, a Fonsagrada e Vilalba, lugar e parroquia no concello de Lugo e 20 lugares, tamén a maioría na provincia de Lugo. A variante en feminino, Carballeda, é nome de 3 parroquias en 3 concellos ourensáns, Carballeda de Avia, Carballeda de Valdeorras e Piñor. Hai tamén 10 lugares chamados Carballeda ou a Carballeda, a maioría ourensáns. Podemos engadir as Carballedas, lugar en Narón. Todos os citados son topónimos transparentes e de significado abundancial. A forma Carballedo é un correspondente ao latín Carbalietum, co claro significado que xa dixen, lugar onde abundan os carballos. A súa vez, carballo é voz que deriva da prerromana carva por medio dun sufixo aliu e que designa diversas especies do xénero Quercus, generalmente o Quercus robur. En latín, esta árbore chamábase róbore, co cal se emparentan os topónimos galegos reboredo ou reboredo, que, senón polo étimo, son polo significado semánticamente idénticos ao noso Carballedo. Nos documentos medievais pertencentes aos mosteiros de Chouzán e Chantada, Oseira e Dozón, todos eles próximos ao concello de Carballedo, aparece moitas veces o topónimo Carballedo, case sempre escrito con V. Pero dado que ali cerca tamén existen 2 lugares chamados Carballedo, unha parroquia de Sabadelle, en Chantada, e outro na de Graíces, na Peroxa, non sempre é doado establecer a correspondencia entre a atestación documental e un dos 3 lugares homónimos e próximos. Temos que valernos de indicios que nos permitan atribuir o topónimo citado no documento a un dos 3 lugares, o que non resulta doado dada a proximidade entre os 3. Seguramente era do noso Carballedo un individuo chamado Dominicus Petri de Carballedo, quen no ano 1252 asina como testemunha o mesmo documento en que o fai Micael Velái de Quintanela, pois este Quintanela é seguramente o actual Quintela da parroquia da Aguada en Carballedo. E o mesmo podemos dicir de Petrus Martín de Carballedo de Couras ou de Cobras, citado xunto con Petrus Martínez de Matancia, pois a Matanza é hoxe un lugar da parroquia de Furcos tamén en Carballedo. Son seguras as atestacións en que Carballedo aparece citado como compoñente do nome da parroquia na secuencia Santa María de Carballedo. Esta secuencia aparece en documentos de Chouzán e de Oseira.
Xa do século XIV temos constancia de existencia de quen sería un dos máis antigos cregos da parroquia. Chamábase Xoán Mogo, clérigo de Carballedo, que mercou a herdade que un home chamado Durán Fernández de Sever tiña na vila de Sever, subsigno de Santa Baia da Aguada, que, como dixen, é unha parroquia de Carballedo. Falemos agora algo da capital do concello. Como ocorre en bastantes concellos, a capital de Carballedo non leva o nome do municipio que encabeza. Isto non é o máis frecuente, pero non é insólito. Ali ben cerca está o concello de Saviñao, con capital en Escairón, e Pantón, con capital no Castro ou Ferreira. Pero o caso de Carballedo ten unha singularidade que o individualiza, pois debe ser o concello galego que máis capitais tivo, ata o punto de que podemos dicir que foi unha capitalidade itinerante. Como dixen, Carballedo tomou o nome do lugar en que se estableceu a Casa Consistorial, cando se suprimiu a antiga xurisdicción de Asma e se creou o novo concello. Naquel momento, Carballedo era un lugar pequeno, e así, cando se publicou o Dicionario de Madoz, en 1849, di que tiña unha población de 8 veciños, é dicir, casas ou familias, e 48 almas, o que hoxe chamaríamos persoas ou veciños. E a Casa Consistorial xa non estaba ali. Leo en Madoz. Carballedo conta con, abro comiñas, un crecido número de lugares ou aldeas, reuniendo unas 1.200 casas. La del Ayuntamiento y cárcel se encuentra en San Mamés de Lousada, pero no hay escuela pública, hallándose por consiguiente la instrucción primaria en el mayor abandono. Despois de Carballedo e de San Mamede de Lousada, a capitalidade do municipio foi trasladada a Penaboa e a Buciños. Na creación do concello e nos cambios de capitalidade debeu ter influencia o clérigo José Antonio Rivadeneira, bispo de Valladolid, senador do reino, que nacera en Loureiro de Riba na parroquia de Buciños. Despois de estar en Buciños, a Casa Consistorial estivo en Chouzán e máis tarde en Castro, onde aínda hoxe se celebran as feiras os días 17 e 29 de cada mes. O último cambio produciuse no ano 1991, en que a sede do concello se mudou para Barrela, que pertence á parroquia de Lousada. O substantivo Barrela figura en dicionarios galegos como sinónimo de parra ou emparrado. Con todo, non debe ser esta a motivación do nome da Barrela, nin tampouco a de Barrela, aldea de Toubes, na Peroxa, que é concello lindeiro con Carballedo. Os dous parecen diminutivos antigos do topónimo Barra, pois no mesmo concello da Peroxa hai a aldea de Barra de Cima, e no de Coles, lindeiro co da Peroxa, están a Barra, que dá nome á súa parroquia, e Barra de Miño. Barra de Cima, na Peroxa, e Barra de Miño, en Coles, están situados na beira do río da Barra, afluente do Miño. Para os tres, supón Bascuas que o nome orixinario é o do río, derivado dunha raíz hidronímica paleoeuropea ver, que significaría brotar, fluir ou ferver, que se refire especialmente á auga que ferve ou brota, ou a que se axita rapidamente, e que así pode provocar, por un lado, a formación de barras de río e, por outro lado, a de barro ou acumulación de sedimentos. É probable que o rexistro máis antigo que temos deste Barrela, da de Carballedo ou da Peroxa, sexa a que atopamos nunha secuencia onomástica de dous personaxes, tal vez irmáns, que vivían en Ourense en 1432, Paio e Alfonso Barrela, homes de Alfonso Sánchez. Esta secuencia figura nun dos documentos publicados por Ferro Couselo na Vida dos devanceiros de Ourense.